Os ladróns entraron a roubar esta mañá no mercado municipal de Ribeira. Os cacos entraron por unha das portas de acceso ao edificio, deixando tras de si un bo rastro de pegadas. Ademais de restos de sangue, xa que deberon cortarse durante a faena. O Concello estuda o reforzo das medidas de seguridade do edificio que xa conta con cámaras de vigilancia. Eran preto das 7:30 da mañá cando o encargado do mercado municipal de Ribeira chegou ás instalacións atopándose aínda cos ladróns no seu interior. Ao percatarse, estes fuxiron con varias caixas de marisco sustraído de 2 postos de congelados. Boi, camarón, langostinos, os cacos deixaron na súa fuxida a parte da mercancía ciscada pola carretera. Foi recollida por un dos praceiros que nese momento se atopaba estacionando nas inmediacións do mercado. Estuven recollendo os bois, e además os langostinos, que romperon 4 caixas polo camiño cas presas, e quedaron o rastro de langostinos por aí, hacia García Ballón, e depois quedou outro rastro por la peatonal tamén. Esta mañá as praceiras facían reconto do sustraído mentres un operario reparaba a porta. En total a mercancía sustraída nos 2 postos podría estar valorada alrededor duns 600 euros. Levaron máis que nada marisco, destrozos, sí, desordenaron bastante. Deberonse de cortar ou algo porque había manchas de sangre así polo suelo. E nada, marisco, langostino, buei, camarón, ese tipo de cousas. Canto valora vostede as perdas? Ainda non valorín, non sei. Pero son cuantiosas? Sobre 200, 300, por aí máis ou menos. Este é o quinto roubo que sofren nestas instalacións. Ante isto, os praceiros afirman que un dos problemas está na porta de acceso, que se abre con certa facilidade. Malia dispor de cámaras de vigilancia, estas parecen non intimidar aos cacos, polo que piden ao Concello que instale unhas reixas nas portas. É que é unha forma de protección, porque aquí temos tantas portas por todas as esquinas que non hai forma de... Ademais, os puestos están abertos. É facilísimo entrar, ya vistes comprobar que eso con destornillador, se pusieran unha reja nos evitábamos estes problemas, pero... Claro, xa levamos un ano pedindo, xa entraron 5 veces. Parece que se están burlando de nosotros. Precisamente, dende o Concello xa traballan na mellora da seguridade de estas instalacións, barallándose diferentes opcións que eviten que o mercado municipal sexa novamente o seto dos amigos do alleo. Que nin os medios que un pon de protección como alarmas e cámaras pois disuaden a algunha xente de entrar en estes lugares. Si estamos estudiando agora unha mellora na seguridade, evidentemente están entrando polo mesmo sitio, veremos se esa porta se pode reforzar, se non é evidente que estamos baraxando todo tipo de alternativas, entre elas pois o que poda estar independizado a través de rejas, polo tanto non é algo no que efectivamente se dé por pechado, porque o que pois sí ou sí decisión que temos que tomar é mellorar esa seguridade, non? Sí, de feito temos xa algún tipo de presupuesto para a mellora do que son os sistemas de detección das persoas que podían entrar e bueno, entre outros si estaba, non para esta planta, pero si para outras plantas xa estaba en conta o tema das rexas, e estudiaremoslo se efectivamente ali é posible ou algún tipo de persiana, algún tipo de mellora da seguridade, non? A media mañá, a Policía Nacional procedía á detención dos supostos autores do roubo dos coñecidos delincuentes da vila.